Quen di guacamole di leituga, di area, di bufo. E quen di guacamole, leituga, area, bufo, di liberdade, paixón, estropallo, amor, barco, palabra. A persoa que está sentada ao teu carón, na cafetería na que almorzas pan integral con aceite de oliva virxe extra, pode levar unha arma. Cal foi a reacción da litosfera cando Nietzsche abrazou o cabalo? Sabes quen é Mark Zuckerberg? A frase Ana lava lana é un palíndromo ou unha desgraza? Quero que xogues comigo. A ver, pero xogamos en serio. Xogade comigo. Veña, ven.